Cada vida, a igual que a natureza, ten 4 estações, que pasa por cima dos nosos desexos, dos nosos planos, dos nosos temores, de todos os nosos desexos. E al igual que acontece con la natureza, en a vida, nada pode ser adiantado, nada pode ser travado. Todo ten o seu percurso. Porque ao igual que nas 4 estações do ano, nós temos que pasar pelos diferentes aspectos que pasan todas as plantas e todos os seres vivos. Crescer, florescer, renascer e comenzar a largar tudo aquilo que é sobrante da nosa vida. Non faz sentido ter moitos días de vida se non tivermos vida nos nosos días. A vida é curta demais e temos de vela como as 4 estações do ano. En algúns momentos, o sol o ilumínanos e ofrécenos luz e calor. Son momentos de aconchego, de amizade, de nos sentirnos protegidos. É un momento tamén de aconchegar as nosas crías como os animais facen. É o tempo de maior ferias, vividas en familia ou con aqueles que te son próximos. No verão, tudo torna-se moito máis ligeiro, até a roupa. É o tempo para relaxar, para divertirnos e disfrutar dos momentos maravillosos que te dá a vida. Apetece viver a rúa, viver as persoas, falar, rir, comunicar, mas non a través do telemóvel e sin a través dunha óptima gargallada. É o tempo dun reencontro con amigos, con a familia, de viajar, de sair daquilo que estás habituado. Mas depois do tempo de relaxar, nem tudo pode ser tan ligeiro como o verão. E aí aparece o outono, con as primeiras uvas, os primeiros ventos. As follas das árbores altéranse para cores incríveis. Do verde para o amarelo, laranja e vermello. Que intensidade e que paixão de cores. Non podemos esquecer o verdadeiro sentido do outono. É tempo de colleita, de éxitos e de concretizar soños. É o tempo de ter paciencia, recompensas e satisfacción. A satisfacción de ter semeado e agora poder recoller. Non foi por isto que tanto lutamos. É preciso recoñecer que do desaliento, da persistencia, nós conseguimos. Mas para poder continuar en frente, para poder concluir e fechar algún ciclo da nosa vida, precisamos do inverno. O equivalente a eses momentos en que queremos que desapareza tudo aquilo que é desnecesario da nosa vida. O inverno e a súa frieza. O momento en que lo negativo é superior ao positivo. Momentos de congelación que non nos deixa mexernos pelo medo. Momentos onde é preciso sofrer e aprender do sufrimiento. Son os tempos de desespero, de adversidades, dores, problemas, incertezas, decepción e resentimiento, mas que terminan no fecho de algún ciclo da nosa vida. Podría parecer que esta estación é unha etapa onde a cor predominante é o preto e a emoción predominante debería ser o medo. Porén, é un ciclo de meditación, serenidade, espiritualidade, sabiduría e moita paz. É preciso libertarnos do inútil e do desnecesario para poder florescer e renascer para unha vida mellor. E por fin, voltan os primeiros raios de sol, a primavera, os primeiros calores onde tudo comienza a desabrochar. Os días comienzan a ser máis compridos, máis luz, luz que nos llega e nos faz brillar e irradiar tamén luz. E aí comienzas a viver e voltas a sentirte acariciado pela vida. Tempo de esperanza, de soños, de novos inicios, de novos retos e onde as oportunidades surgen con moito optimismo e esperanza. É a estación do sentir. Viver é sentir e sentir é vida. Existe algo mellor que dar vida á nosa vida? Ten que ficar claro que a nosa vida física non ten que coincidir exactamente con a estación do ano, mas temos de sentir que todas e cada unha destas etapas vivémola cando o desexamos. Porén, o importante é aprender con cada unha destas estacións do ano, aceitar a natureza e saber que somos máis que estacións de vida. Somos un todo con o todo e somos e seremos aquilo que desexamos ser. Podemos pasar un inverno no verão, onde teremos que confrontarnos con os desafíos que a vida nos apresenta e deixar morrer moita coisa que ya nos serve para depois poder recoller os frutos da primavera. Mas tamén, nenhuma estación é eterna e o que sim debemos aprender é a vivir con os desafíos do tempo, aproveitarnos na dor ou na alegría e ir para a frente. Quantas persoas non ficaron no gélido inverno o resto das suas vidas, habituáronse a él e en vez de viver sobreviven? Gelados, mas sobreviven e nem dan como certo poder aquecer un poquinho tentar resolver os problemas.
são aqueles que están focados no problema e non na solución. E quantos viven sempre no calor e unha vida seca sen frutos, mas habitúanse ao calor, á falta de agua. A agua, fonte da vida. O desafío para cada un de nós é viver independentemente da estación onde nos encontremos e tirar o máximo proveito de cada unha delas. Mas a vida é isto. Precisamos das 4 estações para reparar como é forte o noso universo e como esa forza maior nos ensina a través de paralelismos como podemos entender esta grande incógnita que é a vida.